Que tal, como están, señoras e señores? Sean benvidos unha semana máis á páxina reservada. Hoxe abrimos o noso programa para darlle benvida a unha voz e tamén a unha cara que de seguro lles resulta familiar. Hoxe falamos con Luis Iglesias. Sean benvidos, comezamos. Pois hoxe neste páxina reservada damoslle a benvida a Luis Iglesias, un actor moi querido, moi admirado, seino, por moitos, e tamén, atrevo a decir que incluso temido nalgúns momentos. Luis Iglesias, moi boas tardes. Moi boas tardes. Benvido a este páxina reservada. Moitas grazas. Luis, rescatamoste dese ensaio, desa xira de Gaivotas Subterráneas, que está en Porto de Galicia. Traballo non se falta, as cousas están a ir ben, non? Sí, hai que pelexalas moito, pero están indo, non? No teatro está a cousa moi complicadiña, porque, bueno, como ben sabes, a rede hai pouco que se abriu, e con moitos menos cartos. Esta, ademais, creo que a primeira vez que se fai unha iniciativa privada, é dicir, tres empresas que se xuntan como unha produtora, non? Unha UTE, unha unión temporal de empresas, para facer este proxecto. Entón, non chega con levar xente ao teatro, hai que levar moita xente ao teatro para que a cousa sexa rendible e estas empresas que irán montar máis pezas, non? A parte disso, sigo facendo cousas de dobraxe, estou facendo vosa competencia. Estou presentando un programa musical na galega. Nos encantados de que nos fagas a competencia, Luis, porque sabes que te queremos moito nesta casa. Luis, falaba de que estabas inmerso xa na xira dese Gaivotas Subterráneas, o teu último traballo. Vemos un anaquiño, se te parece, dese Gaivotas Subterráneas, o último traballo de Luis Iglesias, e logo falamos con este actor desa última producción. Pasa, hostia. ¿Y dónde corres? Pasa. Ahí. Déjame verte. Esa llana, lince. Beso de ver, tío. Estás máis delgado. ¡Qué cabrada, macho! A primeira vez que paso por esa ruda, e aí de súpeto, diante dos meus fociños, o meu colega Mario. Que vives por ali agora? Sí, vivo ali, sí. Pero se que hace chocamos! Tamén levei unha sorpresa. Acababa de sair a rúa naquel momento. Deu-me moita alegría verte, Mario. Moita. A mí... Canto tempo había que ti máis eu Non sei. Cando fui a última vez na boda de... Hai anos. No, 6 anos, 7, por aí, que sei. A pasada. Elena? Elena moi ben. Chamei vos unha chea de veces, pero non contestou ninguén. Xa. Fomos visitar, dixeron que vos mudarades de casa. E non deixaste lo novo enderezo. Quería cortar con toda aquela xente. Cambiar de aires. Mudei de un sitio... máis selecto. Xa sei que podía ter ido pola túa casa, macho, pero... Que queres que che diga, tío? Neste mundo absurdo no que vivimos, que... Mira, vives na mesma cidade. Bueno, pois aí viamos un anaquiño deses ensaios de Gaivotas Subterráneas. Luis, decías que xa nada tiña que ver, non, o actual con isto. Non, claro. Cambiou moita cousa. Era o proceso de ensaios, está moi ben, non? E ademais ten certa graza velo agora ao cabo do tempo, non? Porque nos procesos de ensaios o que faz é ir perfilando pouquinho a pouco a personaxe, en concreto a miña non se parece ou parecese pouco a proposta que había nese momento, non? Por fortuna. Funciona moi ben, está a funcionar moi ben Gaivotas Subterráneas. Tiña por aquí as datas, por exemplo, 19 de abril en Carballo, no Auditorio Municipal, o 20 de abril en Muros, tamén no Auditorio Municipal, en Tomiño o 1 de xuño, o 6 de agosto en C, en Arteixo o 25 de outubro, de momento. Estas son as datas que hai, non sei se virán máis. Seguramente, estamos intentando aí, ou están a xente de produción intentando negociar unha xira, bueno, estas cousas como están complicados os tempos, pois levarán algo máis de tempo, pero creo que sí, que sairá unha xira con xeito, porque efectivamente estamos moi contentos do resultado de como o público está acollendo o espectáculo, sae a xente encantada, e nos encantados de que a xente saia encantada. Moito éxito, está a ter este Gaivotas Subterráneas, xente que foi a vervos, que saiu encantada, como ti decías, do teatro. Falábamos desta obra, unha obra na que dous amigos se atopan despois de moito tempo sen verse, non? Sí, non falamos de momento, pero está aí Xavier Deive, non? Que é outra pata grande do banco. Un pequeño para ele, un saúdo para ele tamén. Efectivamente. Gran compañero de viaxe, xa non dai moito tempo. Pois, sí, sabes que hai un problema con esta peza, e é que é un
psicothriller, digamos, un thriller psicolóxico, non? Onde é como as capas dunha cebola. O espectador vai pouquiño a pouco descubrindo que lles pasa a eses dous amigos, que diferenzas teñen entre eles, que quere un do outro. Na medida en que ti contas capas desa cebola, o público perde interese ou leva media historia esa vida. Pouco se pode contar, polo tanto, da obra, non? Pero iso, que é un amigo que reclama a outro que hai moitos anos que non ve, cito nunha casa abandonada, e proponlle un negocio. E a partir de aí, ese é o detonante, e a partir de aí empezan a aparecer vellas xenreiras, odios, amizades profundas. É unha historia basicamente de dous perdedores, que a mí pareceme que é o máis bonito de todo, porque pode parecer que un é o perdedor ao principio, pero é que ao final perdemos dous, non? Contento co teu papel, que neste Gaivotas? Moito, sí. Teño que agradecerlle moito a, por suposto, a Xavier, non? Pero a Artur Trillo, que foi un excelente director nesta historia. Foi un proceso moi relaxado. A mí pasoume por primeira vez o que en teatro unha cousa que tiña demasiadas propostas. É dicir, ocorríaseme demasiadas maneiras de facer esa personaxe, sabes? E nunca me agobiou. É dicir, foi como, el dicíame, non, porque eu vía que ibas por bo camiño. Eu facía, chegaba un día, ensaiaba dunha maneira, chegaba o día seguinte, o personaxe era completamente distinto ao día seguinte, non? E pouco a pouco fun acoutando esas propostas e collendo un único rego que el levou moi ben, el souboume encamiñar moi ben, non? Entón foi como un proceso moi creativo. Eu normalmente era, ao mellor levaba unha ou dúas propostas, tres como moito, pero nunca era de, iba bastante a cañón, non? E non, aquí foi, para mí foi un proceso moi creativo, moi interesante, e xa digo, aí tivo moito que ver Artur. Falamos deste teu último traballo, Luís, este Gaivotas subterráneas que poden ver por todo Galicia, que segue estando de xira, pero falamos do camiño que che trouxo ata este punto. Como foi ese camiño, ese proceso actoral de Luís Iglesias? Comentábamos no maquillaxe, cando ti comezabas a ser actor de dobraxe, nacía eu. Sí, un pouco despois o meu fillo. Efectivamente, que nos levamos poquinho tempo. Sí. Pois eu empecé facendo teatro amador en Lugo, non? Cantando, que é outra das miñas paixóns. Non quere dicir que faga ben, ninguna das cosas, non? Logo veremos esa faceta artística. Pero sí, a min era o que máis me gustaba, non? O que pasa é que, bueno, de alguna maneira, meu pai, que falleceu hai menos dun ano, pero, bueno, os pais facían estas cousas antes, tiñache diseñado un futuro, e eu estaba realmente de acordo con aquel futuro que me deseñou, non? Pero no medio os meus profesores daquela época, en concreto Manel Matalobos, que se chama o meu profesor de galego, e Charo López, dicíame que ti non te podes dedicar á banca, que era o futuro que estaba previsto para min, que ti a iso daslle ben, pero ti és actor, pero hai 26 anos en Galicia, era imposible pensar, ou prácticamente para un rapaz de Lugo, marchar a Madrid 3 ou 4 ou 5 anos para estudar arte dramática, non había saídas, claro. E de repente un veciño, filólogo de Río Torto, Beni Fernández, Manel Matalobos faloume, Beni Fernández foi que me dixo que había uns cursos aquí en Compostela de dobraxe, dixo, preséntate que seguro que te collen. Presenteime e quedei. Levo 26 anos despois do curso aquí. Entón empecé aí, logo xa, na dobraxe moitísimos anos, estive facendo teatro semiprofesional primeiro, depois profesional con Roberto Vidal Golaño, con Xulio Lao, con outra xente. Facendo un pouco de todo, titiriteiro. Dicía meu pai, querías un banqueiro, sei, un titiriteiro, que llevas facer, non? A banca perdeu un bo banqueiro, supoño, pero nós gañamos un moi bo actor. Non sei quen sairía gañando ou perdendo. Vista como está hoxe en día a banca tamén. Bueno, sí. Falabas, Luís, de túa faceta, da túa outra paixón, que é a música. Imos a ver un anaquiño de esa paixón de Luís Iglesias, neste caso, da música. Cheo de penas me deito, e con máis penas me levanto. No meu peito, xa me ficou no meu peito este xeito, o xeito de te querer tanto. Desespero, teño por meu desespero dentro de min
dentro de min un castigo. Non te quero, eu digo que non te quero, pero de noite a noite soño con... Bueno, Luís, eu non entendo moito de música, pero a min gustoume personalmente, deixame dicirte. Non lle das mal a isto da música. Que me perdoe 12 Pontes, que eu creo que ninguén pode cantar este tema mellor que a 12 Pontes, é imposible. Nunca hai nin haberá ninguén que cante Lágrima como a 12 Pontes, non? Bueno, Dulce Pontes fai moi ben, pero o noso convidado de hoxe eres ti, e ti tamén o faz moi ben. Falábamos da música, que era unha das túas paixóns, Luís. Que máis paixóns ten Luís Iglesias? Pois é que teño a inmensa fortuna de dedicarme ao que me gusta, entón o meu tempo libre é o meu oficio, e o meu oficio é o meu tempo libre, non sei moi ben onde acaba unha cosa, onde empeza outra, a ese nivel son un home feliz, non... É o que me faltaba, porque eu conto moitas veces que eu, cando era pequeniño, tiña dous soños, non? Quería ser, gustábame moito a Elvis Presley, non? Entón quería ser un cantante que ademais fora actor, e co tempo conseguín ser un actor que de vez en cando canta, non? Entón xa non podo pedir máis, é dicir, agora aprender a facelo ben é o único que me queda. Con que estilo te sentes máis identificado? A pesar de que aquí estamos vendo un fado, unha especie de versión dun fado, o meu é a música negra. Realmente eu síntome moi cómodo cantando blues ou rock, ou ao mellor non pega moito comigo, ou pode parecelo, pero onde me sinto eu cómodo é aí, non? Pero logo, teño a fortuna de que me gusta todo tipo de música, prácticamente. É dicir, eu creo que o que menos aturo é a bossa nova, a mellor algúns paus de flamenco, pero logo escoito de todo, e gustame escoitar de todo, e intento imitar todo o que escoito. Podemos pedirche un disco nun futuro? Un disco de Luís Iglesias? Pois, ou unha colaboración con alguén? Pois, non sei, se me preguntas hai 3 meses diría que non, que iso... Porque además teño algunha idea para iso. Sí? Sí, pero estas cousas que pensas na casa, isto nunca se vai facer, non? Ti pide. Claro. Pero eu tiña, así nas cancións que me gustan a min, dicía que pena que non houvese versións disto en galego, non? Porque moitas veces, a mí gustame moito escoitar tamén discos de versións, de, non sei, tributo ao rei, que son distintos grupos cantando versións en castelán de cousas de Elvis Presley. O Leonard Cohen ten un doble álbum que se chama Acordes, que se fixo en Barcelona, nun concerto. Nunca hai representación galega neses discos, non? E están en euskera, están en catalán, hai cancións en euskera e en catalán. Que pena que moitas desas cancións, por lo menos unha de cada un deses autores, dos que a min me gustan máis, non facer unha boa versión, mesmo pedíndolle as letras a poetas galegos, non? Que hai xente que lle gusta moito a música, ademais da poesía. Entón, facer cousas ben feitas, é dicir, traduccións ben feitas ou adaptacións ben feitas desas letras, non? Hai 3 meses iso era imposible. Se me preguntas hoxe, xa che digo que ao mellor tan longe non está tan longe. Bueno, agardaremos por ese proxecto que está aí nun futuro próximo, polo que intuyo, de Luís Iglesias, non? Sí, un soño próximo, bueno, lo deixarei porque todo isto ven a colación porque eu estou presentando agora un programa na TVG que o Icho Cantar, que é un programa de música, e deixame cantar unha canción por programa. Digo, deixame porque para mí é un placer, sabe? Non, tens que cantar unha edición así como, bueno, sintímolo moito, non sintades nada. Claro. Entón, mesmo que eu non son quen escollo os temas, pero máis ou menos buscame temas que teñen que ver co meu estilo, co meu tipo de voz. Teño unha banda de rapaces de 17 a 20 anos que son extraordinarios. Non sei que lles dan estes rapaces hoxe en día, debe ser penso de arranque ou algo. Se dá o palacao. Eu que sei, tocan que é unha maravilla, non? Estou no pasando moi ben e ao final digo, se fago 15 programas hoxe vou ter un repertorio xa moi serio, non? Claro. Bueno, pois agarraremos mentras por ese proxecto musical de Luís Iglesias. Luís, heiche de confesar que me tremeu a man bastante a hora de convidarte a este programa. E non por falar con Luís Iglesias, senón por falar con Carmelo Matalobos, que logo, na segunda parte desta entrevista, falaremos de Carmelo Matalobos, que dá para falar e moito, pero eu quería coñecer un pouquinho máis a ese Luís Iglesias. Como é Luís Iglesias? Que lle gusta facer? Como se define? Pois, non sei, eu hoxe estive ainda tomando un café cun amiga e contábame de un día que foi a rodaxe de Matalobos e decía, tes moita pinta de chulito. Vío andar por ali con pinta de chulito e dice, pero claro, é a pinta, a maneira de andar que teño eu, ou pola personaxe sería, non? Definíame como unha persoa moi tenra, non? Dice que son empático, non sei, a mí non me gusta falar así de mí mesmo. Sí, son como calquera persoa, unha persoa que ten os seus defectos e as súas virtudes.
co tempo aprendes a vivir con uns e cos outros, non? É dicir, aproveitar o bo e intentar o malo agochar un pouquiño máis. Creo que sí, que son unha persoa afable, gustame moito a xente, moito. Adoro a xente e creo que cada ocasión cando coñeces a unha persoa sempre é unha ocasión para mellorar ti e para aprender algo, non? Entón, non teño moito máis que contar que iso, gustame un lote de cousas, moitas delas non as podo facer por falta de tempo, pero... Como, por exemplo? Pois gustame o deporte. Cando empezamos a facer Matalobos, por exemplo, estaba cachas, porque facía moito deporte, gustame moito o deporte, e non lle podo dedicar tempo. Gustame moito a música e gustaríame dedicarlle tempo a facelo dun xeito, digamos, máis profesional, non? Pero esas cousas non... Ou vives ou disfrutas, non dá tempo. Non dá tempo a todo, non? Falabas antes de que estabas cachas, de que che gustaba facer deporte, e deixame dicirche... Daquela. Non, e agora tamén, porque aí eso vou eu, deixame dicirche que de seguro agora neste momento son unha das rapazas máis envexadas de Galicia por estar enfrente a ti e por estar... Dígoche textualmente, ante o Paul Newman galego. Me dixeron, cando dixen, vou entrevistar a Luis Iglesia. Paul Newman galego, Luis. Eu non son nada mitómano, nada. É dicir, non teño dobrado, eu creo que a medio elenco do cinema universal. Se cadra o único actor que eu sí considero un mito e ademais foi un tipo que sempre me quedou moi ben, foi Paul Newman. Pero é que Paul Newman era o home máis guapo do mundo. E ti eres o máis guapo do mundo? Non creo, non. Sabes, moi lonxe de nada que se lle pareza, non? Non, sabes que pasa? Tamén onte falaba con a convidada que tive no programa que me dicía que era moi tímido, e eu tamén era moi tímido antes, non? E moitas veces a televisión, é dicir, a xente acostuma a vernos na súa casa, somos rostros que ao final resultamos familiares, e todo o que che resulta familiar pareceche máis guapo do que realmente. Creo que van por aí os tiros, non? Porque non me considero guapo. E dúas, sí é certo que cando pasas un longo camiño da túa vida metido ou sumido en certa timidez, tampouco é que fora tremendamente tímido, pero tiña bastante timidez, non? E o superas, cambia todo, cambia a postura física, a maneira de andar, a maneira de moverte. Eu creo que agora o que percibe en min a xente é unha certa seguridade, unha certa tranquilidade. Como tampouco me importa moito ser guapo ou feo, entendes? Ni me preocupan moitas cousas. Pois vas con unha certa tranquilidade e o que ao mellor resulta atractivo é o personaxe en concreto, que si, eso entendo, non? E logo de min, se algo resulta atractivo, ao mellor é, pois eso, que parece unha persoa moi tranquila e moi afable, pero non creo que se pase de súa cousa, non? Falamos, xa que faz referencia á túa faceta, non? De actor tamén de dobraxe, comezabas, dicíamos, no 86, dobrando a grandes persoeiros do mundo do cine. Como é esa faceta como actor de dobraxe? Creo que dura, non? Moitas horas de ensaio, de traballo. Sí, agora menos porque tamén hai moi pouco traballo, non? Pero eran xornadas de 13 horas. Tiñamos 6 horas e media, teríamos hoxe en día se houvese máis traballo, non? Era moi duro, pero eu tamén digo que eu nunca lle pago a obrigación á dobraxe. Eu non sei que tanto por cento do que sei lle debo á dobraxe, pero é moito. Isto é unha frase que compartimos Antonio Morelos e máis eu, dicimos que tivemos a inmensa fortuna de traballar cos mellores do mundo, non? Se tes a fortuna de dobrar a Robert De Niro, Robert Redford, Paul Newman, Harrison Ford, centos de actores, Mel Gibson. Eu aprendín a mirar en pantalla grazas a Mel Gibson. Sí? Sí, porque Mel Gibson entorna os ollos dunha maneira moi peculiar, non? Pois ti non se digo nada, Luis. Pero aprendeu el. Despois eu aportaría algunha cousa, pero hai que ser... Eu sempre bromeaba con isto, non? A dobraxe é unha tradición original, porque non é original. Pero despois diso, pode xustificar ou non a súa existencia, unha vez que hai que facer, no caso de Galicia claramente polo idioma, por competencia co castelán, unha vez que a faz tes que intentar ser o máis fiel posible ao original. E para ser fiel o primeiro que hai que ser é humilde. Entón estás falando de xente que é moi boa. Como fixeches iso para que eu humildemente non te estropee demasiado, non? Entón, cando che gusta, a min gustame moito o cine, creo que teño unha certa sensibilidade para el, e ademais te achegas a ese traballo con unha certa humildade, non vou presumir tampouco de humilde, pero unha certa humildade hai que ter, non? Que me estás contando? Como me contas? É moito que podes aprender. Aprendes de interpretación, aprendes de voz, aprendes de estrutura de guión, aprendes ata de racor. A primeira vez que me puxen diante dunha cámara sabía o que era o racor e non fallaba nunca nas cousas de racor. Se tiña que colocar un vaso 20 veces, colocaba sempre no mesmo sitio e movía os obxetos sempre os deixaba no mesmo sitio. Por qué? Porque levaba 20 anos vendo como facían esos grandes, non? Luis, temos que facer unha pequeniña pausa para a publicidade, pero seña voltamos. Así que non te movas, vostedes tampouco se vayan moi lonxe, porque seña voltamos para seguir falando hoxe con o noso convidado, con Luis Iglesia.